We developed a method which allows. Desenvolvemos un método que nos permite medir correntes a través das canles de ións das células do corpo, un cento de veces máis sensible do que era posible antes. Erwin Neher recibiu o Premio Nobel de Fisioloxía en 1991 polos seus achados sobre a función das canles iónicas nas células. And with this new technique, Con esta nova técnica, xente de todo o mundo pode estudar as canles de ións en diferentes tecidos. Ion channels in different tissues. O Nobel alemán estivo esta semana na Coruña, invitado pola Fundación Corvi. Just mention one example. When pharmaceutical companies develop new drugs, Podo mencionar un exemplo de aplicación. Cando as compañías farmacéuticas desenvolven novos fármacos, resulta que moitas sustancias que semellan ser moi específicas para un tratamento acaban presentando efectos secundarios pro corazón. Estes efectos secundarios son debidos a unha canle específica das células cardíacas. Resulta que o rastrexo de moitas moléculas candidatas sinala que se acoplan a esta canle, creando arritmias no corazón. Turned out to bind to this channel and create arrhythmias in the heart. So for about the last 10 years, De aí que na última década a FDA, a Axencia Americana do Medicamento, ditaminase que calquera molécula candidata a fármaco tiña que ser analizada para ver se afecta a este tipo de canles antes de comezar calquera tipo de ensaio clínico. Another example, there's a drug called Outro exemplo, hai un fármaco chamado memantina que é o segundo medicamento máis prescrito para paliar os efectos do Alzhéimer. A memantina precisamente bloquea un tipo de canle específica no cerebro. Type of channel in the brain. Na rolda de prensa de Neher tamén participou Enric Manda, profesor de investigación do CSIC e que ten ocupado importantes postos en política científica a nivel catalán, español e europeo. Depende cómo se cuente los cortes que se hicieron a partir del año 2008-2009, pues han reducido a una parte del presupuesto que se dedica a investigación en un 40%, ¿eh? Unos dirán más, otros dirán menos, pero en fin, estará en ese entorno. En Alemania, que a mí me conste, ha habido un incremento anual, no sé si es del 3 o del 5%. Three, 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 3%. 3%. O sea, ha habido un incremento constante durante todos los años de crisis, un incremento constante del 3% del presupuesto en ciencia. Los países son ricos porque invierten en ciencia, no es al revés, ¿eh? Son ricos porque invierten en ciencia y tecnología.